Importante impulso para a mobilidade na Costa da Morte. A Xunta de Galicia licitou hoxe a prolongación da autovía entre Santa Irena e a C432, cun investimento superior a 36 millóns de euros e sen peaxes para os usuarios. O novo tramo terá 5,8 km de vía de alta capacidade, cun límite de velocidade de 100 km por hora sen peaxes, e permitirá conectar mellor a comarca reducindo os tempos de desplazamento. A obra é técnicamente complexa, incluirá 3 viadutos, 2 enlaces, a previsión dun terceiro, 6 pasos superiores, 3 inferiores e 6 obras de drenaxe, destacando o viaduto sobre o río Vimianzo de case 250 metros de longitude. Imos facer cun investimento importante, casi 37 millóns de euros, unha vía de alta capacidade, pero tamén as obras que permitirán que, chegado o momento, se o índice de vehículos diario así acredita que é necesario, poder convertilo tamén nunha autovía. Agora mesmo vai ser unha vía de alta capacidade, creo que o adianto e a mellora vai ser moi importante. Empezarán as obras, isto tamén é importante decilo cando falamos como decía ao principio, de realidades, de algo que a partir de agora empeza o seu proceso xa, con consignación orzamentaria 8 millóns de euros, se non me engano, no presuposto de este ano. Esta actuación dá continuidade ao tramo da autovía que entrou en funcionamento en 2016, que xa conta con case 28 km libres de peaxe e conecta Carballo, Coristanco, Cabana de Bergantiños, Zas e Vimianzo. Creo que a presencia aquí de tantos representantes municipais acredita ese ponte que vai facer falta facer sobre o río Vimianzo, o enlace co polígono industrial, necesidades que había. Facer infraestructuras nunca é sinxelo, implica un esforzo orzamentario importante. Esta é outra das vantaxes de ter orzamentos aprobados e xa en vigor. Hoxe, 8 de cada 10 galegos viven a menos de 15 minutos dunha vía de alta prestación. A Xunta apunta a seguir ampliando os quilómetros de vías de alta capacidade para mellorar a mobilidade en toda Galicia, un investimento que promete carreteras máis seguras, cómodas e accesibles para toda a Costa da Morte.